Vou dar a coñecer que no día de onte, por parte do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, se presentou unha emenda a totalidade de devolución ao proxecto de lei de montes presentado polo Goberno da Xunta de Galiza, coa particularidade de que esa emenda a totalidade vai acompañada dun texto alternativo ao presentado polo Goberno que presenta o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego. Quixera, en primeiro lugar, explicar o motivo polo que desde o Bloque Nacionalista Galego decidimos presentar un texto alternativo que non é ni máis ni menos que enfatizar a nosa visión de que creemos que é imprescindible que Galiza, despois de máis de 30 anos de Estatuto de Autonomía que contempla todas as competencias en materia forestal, se dote dunha lei de montes que lle dé seguridade xurídica, estabilidade e posibilidades de desenvolvemento a un sector tan importante como forestal. E presentamos tamén un texto alternativo porque, como tentaremos explicar nesta rolda de prensa, cremos que o texto presentado pola Xunta de Galiza non responde nin as necesidades, nin os retos, nin os problemas fundamentais que ten o noso espazo forestal. Como todos e todas vostedes saben, Galiza conta prácticamente con un 70% de territorio ocupado por monte, que ten podería ser un elemento de desenvolvemento económico importante, pero que ten unha serie de dificultades ou de déficits estructurais que son os que motivan a falta de desenvolvemento nese ámbito e que sería sobre os que habería que actuar fundamentalmente desde unha lei de montes. En primeiro lugar, trátase dun espazo carente de calquer tipo de ordenación, froito dun abandono abrupto que se produciu da actividade agrogandeira tradicional no último tercio do século pasado e que motivou que os montes quedasen absolutamente abandonados, a ausencia tamén dunha política forestal baseada na ordenación e no aproveitamento dos montes provocou que estes estivesen únicamente ao servizo do monocultivo fundamentalmente de especies de crecemento rápido e, por tanto, de beneficio rápido e que provocaron pois, que a día de hoxe o noso monte sexa un espazo absolutamente abandonado, desordenado e caótico sin ningún tipo de cultureo. Quero decir que das plantacións forestais que existen en Galiza só nunha parte moi ínfima, en apenas 200.000 hectáreas, se fai algún tipo de traballo forestal, de clareos, de o que se chama o cultivo forestal. Outro problema fundamental que teñen os nosos montes ten que ver coa estrutura da propiedade e a que se lle debería dar resposta a través desta lei. Hai, digamos, dous grandes polos. Por un lado, temos as comunidades de montes veciñais en mancomún que poderíamos chamar os grandes latifundios do monte e que necesitan do apoio e da intervención da administración pública para poñer en valor eses terreos forestais que, en moitos casos, ocupan moitas hectáreas. E por outro lado, no oposto, temos unha fragmentación da propiedade excesiva que provoca que en Galiza pois, prácticamente todas sexamos propietarios forestais. Hai prácticamente 700.000 propietarios forestais en Galiza que temos ou teñen unha media que non chega ás 10 hectáreas, perdón, ás 2,5 hectáreas de terreo forestal dividido a súa vez en 10 parcelas, non? O cual dá idea da dimensión da fragmentación da propiedade e iso é un obstáculo tanto para a realización dun aproveitamento como mesmo para a realización de actuacións preventivas. E a esta problemática consideramos que o proxecto do lei do Partido Popular tampouco dá resposta. Isto acaba configurando un panorama que é o caldo de cultivo perfecto para o principal problema que ten o noso monte, tanto desde o punto de vista económico, social como ambiental, que son os incendios forestais e que a través desta lei non só non se corrixe nin se establecen medidas
medidas para mellorar a situación de Galiza a este respecto, sino que creemos, desde o Bloque Nacionalista Galego, que se dan profundos pasos atrás. Porque, en conclusión, poderíase decir que o único objetivo claro que se ve neste proxecto de Lei de Montes é desmantelar a Lei de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais de Galiza. Creemos que hai dous aspectos especialmente graves desde o noso punto de vista de desmantelamento desas medidas preventivas e, polo tanto, de desprotección do conxunto da cidadanía e especialmente daquelas persoas que viven e traballan no medio rural. Por un lado, está a reducción drástica das distancias mínimas que até agora estaban establecidas, que hai que preservar entre as plantacións forestais as vivendas, núcleos habitados e explotacións agrogandeiras en xeral, de tal forma que no futuro de aprobarse esta lei tal e como está, calquera das persoas que vivan no medio rural poden acabar tendo un eucaliptal a 30 metros da porta da súa casa, o cal significa que poden acabar tendo un material altamente combustible a 30 metros da súa vivenda, e o mesmo, pois incluso en situacións tan irresponsables como a respecto de instalacións como gasolineiras, etc., tamén se reducen as distancias de seguridade, non? Quero dicir que é unha irresponsabilidade total. E tamén no ámbito da ordenación preventiva do monte, a través desta lei se derroga a obriga por parte da ordenación forestal de establecer discontinuidades do monte, co cal volvemos a permitir un monocultivo indiscriminado de miles de hectáreas monoespecíficas, o cal evidentemente vai en contra de calquer criterio de planificación do monte para prevenir os incendios forestais, xa que todo o mundo que sabe algo de incendios forestais ten constatado que a existencia de discontinuidades no tipo de plantacións que se establezan é un factor determinante para que os incendios non se estendan e para que sexa máis fácil de apagalos no caso de que existan. E isto vímolo, sin ir máis longe, no incendio das Fragas do Eume, como efectivamente a propia Fraga, que establecía unha discontinuidade a respecto dos eucaliptos onde se iniciou o monte, actuou como cortalume natural e propiciou e permitiu que finalmente o incendio se pudese apagar a pesar das adversas condicións e da falta de medios que inicialmente había destinados a ese incendio. En definitiva, estamos ante unha lei de montes na que a Xunta de Galiza deixa en mans da iniciativa privada toda a responsabilidade de planificación do monte. A Xunta de Galiza ponse do lado de fora mesmo en cuestións administrativas en relación cos montes veciñais en Mancomún. Estamos, polo tanto, ante unha renuncia da Xunta de Galiza a realizar a política de desenvolvemento rural e de desenvolvemento forestal, deixando esta únicamente en mans da iniciativa privada, como se ve, por exemplo, no feito de que esta lei consolida un modelo de agrupación de propietarios forestais que deixa fora os propietarios e que digamos que fía toda a posibilidade de agrupación a que veñan pois grandes capitais que queiran facer investimentos no monte. E, por suposto, afonda nunha línea xa iniciada polo Partido Popular durante esta legislatura, que consiste en que todo o territorio galego sexa susceptible de forestar cun criterio, digamos, de especies de crecemento rápido e, polo tanto, de aproveitamento rápido e sin ningún tipo de criterio de futuro e de posta en valor do noso espazo forestal. Eu simplemente, basicamente, corroborarei, ¿no?, o dito pola miña compañeira. Non estamos diante dunha cuestión menor, estamos falando do monte na Galiza, dende logo de un sector productivo importantísimo,
un monte, ademais o galego, que todo o mundo sabe, é un monte altamente productivo, e donde unha lei de montes, que efectivamente en principio pues é un valor positivo, bueno, tería que ter como misión, dende logo, políticas guiadas. Ahora se usa moito o termo polo sentido común, ¿no? Polo sentido común, e con visión a longo plazo, de maneira que ese monte galego poida facerse rendível, non solamente do punto de vista da producción, sino tamén políticas dirixidas a potenciar a transformación desos produtos e crear, dende logo, riqueza no noso país a través, xa digo, de unha producción forestal que é obvio que estamos en condicións de ter, non? Ben é certo que coa Lei de Montes o Partido Popular volve plasmar o que, en fin, a súa concepción política acerca de calquer cuestión, e volve a concebir o monte galego como un negocio para uns poucos, e ese é o tráxico do plantexamento do Partido Popular. Claro, si se concibe como un negocio para uns poucos, si se deixa en más da iniciativa privada, pois decisións importantísimas sobre o monte, pois as consecuencias todas nós sabemos cales van a ser, ¿no? E eu creo que deberían empezar por aprender dos erros, por aprender do pasado, e dende logo o mínimo que se pode facer para intentar facer unha lei axeitada a nosas necesidades, pero casi diría as necesidades de calquer sector forestal do mundo, pois é contemplar o monte, claro, como un valor económico, ecolóxico naturalmente, e social, non? Ben, polo tanto, a administración galega debería ser a que tivese o mango da tixola na planificación, na ordenación do monte, da superficie forestal no noso país. E volvo a decir con apostas non só cortoplacistas, senón a medio e longo plazo, ¿no? Evidente que en ese marco tamén a existencia de comunidades veciñais de monte en mancomún que teñen unha importancia enorme no noso país, bueno, pois en lugar de deixalas abandonadas ou non ter en conta, en fin, a seu pensamento, deberían ser, dende logo, apoiadas, bueno, pois para diversificar especies tamén nas superficies que controlan, para valorizar a madeira, etcétera, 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 ¿no? Bueno, polo tanto, a lei que nos está plantexando o Partido Popular, sobre a que, por certo, pide consenso, e convén decir que, claro, os consensos só se poden alcanzar si na lei definitiva se introducen, desde logo, ideas ou plantexamentos de grupos, en este caso, diferentes ao que sustenta o goberno, como as que está planteando o Bloque Nacionalista Galego, ¿no? Digo, para non facer, como sempre, en fin, brindis ao sol, como adoita facer o Partido Popular. Quere consenso, pero o consenso para o Partido Popular adoita ser que non haxa crítica aos seus plantexamentos, que non se critique nada. Si se acepta, si guana o que les din, pois entonces maravilloso consenso. No, nos temos plantexamentos, están expresados na enmenda de totalidade, e por suposto supoño que habrá despois enmendas parciais e debate parcial. Bueno, pois aí nos estaríamos dispostos a chegar a ese consenso si efectivamente a idea que nos temos, que creo que é a xusta, que é a racional e a que ten futuro sobre como desenvolver forestalmente Galiza, bueno, pois fose tido en conta, ¿no? Ben, evidente tamén que hai unha realidade que se quere obviar constantemente, pois na situación xeral do país, na relación tamén cos incendios forestais, que ten moito a ver, non con que en Galiza exista un índice de, en fin, de tolemia maior á media estatal ou europea, ¿no? Porque dá a impresión de que moitas veces escoitando os dirixentes do Partido Popular, en fin, pois acaban transmitindo a idea de que en Galiza hai máis tolos que na media mundial. É verdad que influyen as bretemas, pero, bueno, últimamente tivemos un tempo soleado que induce máis ben optimismo, ¿no? Bueno, quero decir que en vez de seguir por esa vía,
pois habrá que afrontar os problemas de fondo, ver que causas de verdade están provocando esta situación. E unha delas é evidente, e eu xa sei que non se quere abordar, pero é a falla de poboación no medio rural. É que é así. O que non se pode é expulsar miles e miles de persoas facendo desaparecer a actividade agrogandeira do medio rural e logo pretender que non este abandonado todo ou que non xurda, por exemplo, o problema dos incendios. A fixación de poboación no medio rural e a rendabilidade social dese monte, de maneira que a xente sinta como propio ese monte. E esa é a vía, que non digo que se poida resolver a corto plazo, pero a que tendencialmente habería que seguir para intentar resolver problemas efectivamente de fondo, que xa digo, non se poden resolver como fai o Partido Popular, bueno, pois pola vía represiva ou pola vía manicomial, porque por aí non se vai a resolver nada. Evidente que o endurecimento das penas do Código Penal é unha cousa que efectivamente se podría contemplar en abstracto, pero iso non vai a ser a solución dos problemas de fondo do país, é desviar a atención dos problemas reais. Bueno, polo tanto, nos temos unha proposta concreta, con moitísimo máis sentido común, pensando no noso país, no desenvolvimento económico do noso país, e que nos creemos que para camiñar en unha boa lei de montes, que en principio volvemos a decir é necesaria, bueno, pois para que fose boa esa lei de montes, dende logo ideas sustanciais das que nos introducimos mellorarían notablemente esa lei e contribuirían a avanzar nunha situación diferente a que se avanzou nos últimos anos e que nos trouxo ata onde nos trouxo, entre outras cousas, a incendios masivos ano sí, ano tamén, non?